Bueno, pois nada, eu son César Cambeiro, son actor e son daqui de Caldebarcos. Levo moito tempo falando con xente sobre moitos temas, sobre todo con xente maior, para saber como vivían antes, incluso fixemos grabacións con cintas, Paco do Marine máis eu, bueno, investigando sempre sobre a vida de antes, interesábanos moito cando había lanchas de vela por aquí, de como iban a xeito, de como se navegaba. Eu teño unha buseta e gustame navegar a vela e aprender a navegar a vela. Bueno, é sobre todo de temas deso, dos anos 60 para atrás. E concretamente aquí, falando dos temas da guerra, eu non conozo ningún de Caldebarcos que estuvera agochado no Pindo, pero sí, o sea, que estuvera agochado no monte, pero sí sei de xente que lle fui dar de comer a familiares. Por exemplo, Lela de Leonor, temos un documental dela que nos contaba que non iba dar ao meu home, iba levar a comida, claro, non sabías, moitas veces non sabías onde agochar a comida, e agochaba a comida, e ao mellor agochaba polo corpo, pero claro, hai veces que che palpaban todo, as tetas palpaban todo, que os guardias civiles non era cousa de broma, vouche contar a historia do furado do Tousiño, porque depois non me acordo de cada. O furado do Tousiño é unha cova feita arriba de San Cibrán, pero que xa ven dos tempos das tropas de Napoleón, eu creo, isto contaumo Manolo do Armeiro, de paz descanse, que morreu ainda hai pouco. Vían baixar as tropas, e depois usaron na Guerra Civil tamén, para agochar xa che dixo que vían baixar as tropas, e ven os militares, imos perder todo isto, porque non hai que dar de comer, as tropas hai que dar de comer, vannos levar todo, e que fixeron? Fixeron unha cova arriba, un pouco máis arriba, no monte de San Cibrán, e ali foron metendo as viandas todas. Agocharon o tousiño, agocharon a tallada, agocharon toda a comida para ter que comer, e quedoulle o furado do tousiño. Está ali arriba de San Cibrán, eso si o visitei, mas teño fotos. E un pouco máis abaixo hai unha cova que me contaba tamén Manolo do Armeiro, que o que che decía antes, que donde pasou a guerra Pepe do Pinto, porque despois aquí en Caldebarcos si houve tropas instaladas aquí na Casa do Guindo, que era a Casa da Varela, Coxé do Guindo, arriba da Fontiña, aí houve un destacamento aí, en San Cibrán houve outro. Pois Pepe do Pindo estaba 200 metros máis arriba, e non o viron ou fixeron, non? Pero Pepe do Pindo estaba ali agochado, debaixo dunha pedra, e deixabanlle a comida no furado do barro, levabanlle ali unha fiambreira, unha friameira, correctamente dito, e levoume, ves, aí foi onde pasou a guerra Pepe do Pindo, e deixabanlle a comida aquí, no furado do barro, 100 metros para a esquerda, para o oeste. Iso é o que é arredor de San Cibrán. Despois levoume ao Rejo Bravo, que ele chamaba a Cova da Fixa, que é onde houve minas de wolframio, despois, acabada a guerra, cando ven a Segunda Guerra Mundial, aí sacaba un wolframio, e levoume polo camiño todo, e dixía, mira, este camiño fixeron as mulleres con madeiros na cabeza, porque subían os madeiros para facer os lavadeiros de wolframio. Todas as historias que contan da guerra, contana, e é o que a mí me chama a atención, contana como desde o punto de vista humorístico, sabes? Todas poden facer rir, todas che fan rir, se queres que che fagan rir, e todas as podes contar desde o punto de vista cómico, pero últimamente, desde que empezamos a falar, dixo, pero que traxedia tan grande hai detrás desa comicidade, sabes? Que traxedia tan grande, porque hai moita traxedia en todo eso, pero eu, por exemplo, unha que vos vou contar dentro dun pouco, todo o mundo que o di, todo o mundo se mata a rir, pero eu agora que estou investigando sobre esa historia, a historia de David de Parada, a historia de David de Parada ten unha traxedia detrás como ten, bueno, todos os que foron perseguidos pola Guerra Civil, pero aquí contase así, sí, estaba a muller, ven a muller, e dixo, David, sale David, que vida por vida, primeiro a mía, e David saliu, e tal, pero toda a historia que hai detrás disso, eu xa que estou, vou vida por vida, primeiro a mía, eso dá moita chispa para rirse, non? E eu pregunteille á súa familia, e dixo, pero iso foi así, sí, foi así.
E me preguntei algún, podes contar? Claro, se pode contar, como se vai poder contar? Todo o mundo buscaba o seu ajuchadeiro. Estaban no monte, estaban ajuchados no monte, pero tamén estaban ajuchados nas casas, onde podían. E David ajuchouse no forno, preparou o forno, e me contaban que daballe volta a unha pedra e salía a un correlo entre dúas casas. Un correlo que de pequeniño andábamos por ele, de pequeniño, xe non entres, pero David era miúdo, era un amo miúdo. Salías ao correlo e ali respiraba e ali non había ninguén. Pero ele estaba ajuchado no forno, e a Garda Civil andaba moito tras dele. E algún chivatazo debiu ter, porque David de Parada estaba casado con a muller de Parada e vivía en Parada, a muller estaba vivindo en Parada, ele aquí en Caldebarcos, ajochado en Caldebarcos. E a Garda Civil foi buscar a muller a Parada e creo que ven varias veces con ela, o sea, acosouna varias veces. E sabe Dios as palizas que dou incluso a muller, sabe Dios como acosaron a muller, porque había moitas maneiras de acosar a muller, sabes, como se dixía antes, apalpaban por todos lados e así en respeto ningún. Hasta que un día trouxeron desde Parada andando e dixeron, hoxe ten que ser, hoxe non pasa, hoxe tennos que dizer onde está o teu home, porque senón é que che matamos, sabes? A muller tuvose que ver moi apurada, entón chegou aquí a casa, que estaba ajuchada aquí nunha casa en Caldebarcos, e dixo, David, sae que estás aí, David, sale que vida por vida primeiro la mía, e David saliu. A primeira vez que me contou-me Oliva, miña tía Oliva, e dixo, David, sale que vida por vida primeiro la mía, sabe? Contou así, ese é outro tono, pero diz, David, sale que vida por vida primeiro la mía, carallo, sabes? Para que non mataran a ela, claro, David saliu. E despois de que saliu hai varias versións, non sei se vos contaron. Bueno, hai unha que di que tan pronto saliu, colleron con paus de toxo, mira que é duro, paus de toxo é duro, foronlle medindo o lombo hasta aquí, hasta a nosa porta. Pero o certo é que el, con esa paliza ou non, o certo é que ele acabou diante da casa de Dominga de Miguel e sentouse aí, o home estaba tremendo de frío e de medo. Filha de medo porque colleu a Garda Civil e estuveron aí esperando hasta que o levaran, hasta que viñera o vehículo que o levara. E ben María de Formoso e levoulle un cunco de leite, porque lle dou pena. E foi Luisa do Lobo e levoulle unha manta. E as dúas miraron para a Garda Civil e dixeron, un home non se trata así non se trata a xente. Cando ven o vehículo, levaron para a Coruña. E cando levaron para a Coruña, estuvo na cárcel. E dixeron, tens que ir para a frente. Eu para a frente non vou, que eu non sirvo para matar. Eu non vou matar ninguén, que eu non sirvo para matar. Se non sirves para matar, serves para morrer. Ti vas para a frente. E fui para a frente. Pero tuverono recollendo enfermos, recollendo feridos, recollendo tal. Ele non chegou a empuñar a escopeta, pero ele chegou de volta, foi un dos que ven de volta, David de Parada, un fenómeno. É unha arma de defensa, o sea, buscar ya a parte cómica é unha arma de defensa. Vou contar a historia, por exemplo, de Domingo de Rama. Domingo de Rama non conocestes, eu tampouco. Pero miña tía Oliva, sí. Oliva, eu agora emociono contando, pero Oliva contaba moito todo serena, e máis fora aquí vivir o tema. E a Domingo de Rama chamaron para a guerra. Ele non quería ir á guerra. Ele non quería ir á guerra, van a matar na guerra. A súa nai chorando. Ai, Dominguinho, pero vas ter que ir, Dominguinho. Iso é Cornido, estou falando de Cornido. Miña tía estaba ali, miña tía Oliva. E viu aquela traxedia, aquel cuadro, e dixo, Domingo, tranquilo, ti vas ir á guerra. Aquí... Pero non te preocupes, ti vas a volver da guerra. E mira, toma, saquei un santo Cristo que tiña no pescozo, saquei un santo Cristo e puxinho. Levas este santo Cristo. Pero non chudou, empresto cho. Cando veña da guerra, veamos de volver. Ai, Oliviña, pero vai ser así. Si eso, ai, Oliviña, pero vai ser así. Ele vai ir á guerra e vai me traer isto porque é meu. Domingo de Rama foi á guerra. E Domingo de Rama volveu da guerra. E o primeiro que fixo a volver da guerra foi xunto a miña tía. E dixo, toma, Oliva, o Santo Cristo, faltalle un brazo.
fui á guerra.